Esta é a coroa elaborada en prata sobredourada en base a un deseño do afamado pintor malagueño Francisco Naranjo, que a partir do día 12 lucirá a Virxe dos Remedios de Castro Caldelas. Estes días forma parte dunha exposición na que tamén se pode ver o seu manto, o vestido e a coroa do neno, todo elo preparado para a coroación eclesiástica do día 12. Temos que pensar que en 2000 anos non temos unha coronación como vamos a ter agora, a primeira en galego. Considerámonos o berce a cuna do galego, porque os primeiros documentos escritos en galego son precisamente de Castro Caldelas, e tamén a nivel xurídico na judicatura tamén somos a primeira autoridade na lingua galega. Esta coronación quixemos darlle ese sentido tamén, esa potenciación do noso idioma, porque é a nosa seña de identidade. A exposición que se atopa no Obispado amosa a devoción popular que Castro Caldelas sempre profesou cara a Virxe dos Remedios, con textos incluso de Vicente Risco que falan dese sentimento que se mantivo durante séculos e que hoxe en día se mantén ben vixente. Que de un xeito moi especial todo isto é un signo desa unión de todo o pobo que, cas súas limosnas, cas súas doazós, ca súa, diríamos, colaboración e sobre todo, ca expresión da súa devoción a Nosa Señora, fixeron posible a fermosura desta coroa e desas vestiduras con que se vai engalanar a imaxe da Nosa Señora, a que se lle ten moita devoción desde fai séculos. O presidente da Deputación, Luís Menor, insistía precisamente nesa devoción do pobo caldelá. O noso papel é, en primeiro lugar, apoiar unha manifestación máis singular, insisto, que vai a traer ao final, non vai a deixar de ser un reclamo espiritual, fundamentalmente, pero tamén, por que non dicilo, de atracción a un pobo tan fermoso como enclavado en plena Ribeira Sacra como é Castro Caldelas, e que se lle vai engadir un valor religioso, ou se vai a recuperar unha tradición religiosa, evidentemente, poñer en valor que nos enche de orgullo.